Os escritores son para ler, fundamentalmente para ler. E Cunqueiro é unha descuberta. Quen lea Cunqueiro nunca máis deixa Cunqueiro. É unha garantía que lle fago aos mozos e ás mozas. Pero para leelos hai que coñecelos, hai que visitalos, hai que saber que son, que suxiren. E ese un pouco foi é o impulso desta exposición itinerante. E despois de unha visita a esta exposición pode conocerse un pouco máis a Álvaro Cunqueiro. Con la muestra, no Niño Novo do Vento, 100 anos con Álvaro Cunqueiro, se conmemora el centenario del nacimiento del escritor. La exposición recoge todo tipo de fondos documentales, objetos personales, manuscritos y primeras ediciones de sus principales obras. Pretende llevar por toda Galicia la imagen renovada del gran fabulador de la literatura gallega y nace con vocación didáctica, tanto para jóvenes como para mayores. Fixemos, en colaboración con a familia Cunqueiro, un traballo importante de recolleita e traslado, porque, claro, unha cousa é unha exposición que vai estar durante moito tempo nun sitio e, por tanto, aí podemos manexar ou expoñer unha serie de documentos e de obras orixinais, e outra cousa é unha exposición que itinera e, por tanto, hai que manexar eses documentos, pero con seguros e con problemas incluso de conservación e de garantía de conservación. La exposición está compuesta por un total de 16 paneles de textos informativos e imágenes en las que se hace un recorrido por la vida y obra de Cunqueiro.